Co obxectivo de evitar que se perda esta senlleira tradición e impulsar os cantos de taberna de cara á festa de Pon un San Cosmeiro que se celebra en agosto, o Concello de Noia vén de poñer en marcha o proxecto Noia Canta. Para nós o fundamental, estamos centrados este ano, é poder convertir xa, despois desas edicións, a festa Pon un San Cosmeiro do verán en algo potente, que pode ser unha fecha marcada no calendario de toda a tradición noiesa e da comarca este ano. Para iso vamos a traballar. Decir que o taller de canto se fai durante un trimestre, onde se dan as clases no local de ensaio de Noia, onde se agotaron todas as plazas que estaban cubertas, que eran 15. Os venres, cada 15 días, un grupo de persoas participa dun obradoiro sobre cantos populares. O remate interpretan todo o aprendido en 2 bares da vila, acompañados de grupos de música tradicional. A experiencia iniciouse xa o pasado venres cun gran éxito de participación, polo que o Concello plantexa se estende a iniciativa a todo o ano. Buscar a implicación da xente que en un momento determinado lle gusta todo isto e non queremos perder a tradición, e implicala para que pudera participar e darlle un cauce. O cauce que nos entendimos aquí entre o Concello e a Asociación Pon un San Cosmeiro foi a través de uns obradoiros en donde empezamos este venres a aprender unha serie de pezas do folclore tradicional, dos cantos que se facían sempre nas tabernas en todos os povos. A vindeira cita será o venres 24 na Taberna da Pepa ás 10, na Adega do Pazo ás 11, co acompañamento musical de Canlevo.